desafortunada. Eu creo que vostedes teñen un problema serio. Teñen un problema serio e que a realidade, a xente, xa non actúa como vostedes estaban acostumados a que actuase. A xente xa se rebelou democráticamente, votou. E por moito que vostedes digan aquí que isto é magnífico e que o Partido Popular é un exemplo de decencia e demais, están fastidiados porque non lles crea xente. Está todo posto patas arriba, señor Puy. Eu creo que vostede aquí, que un home serio, debería plantear esta cuestión coa gravidade que merece. Porque eu quero formularlle unha pregunta que teño a ben seguramente que me contestará e tamén o señor Rueda. Están preocupados polo que pasa no Partido Popular, sí ou non? Ou é unha cousa menor? Sí ou non? Este é o matiz que eu quero incorporar a este debate, porque me parecería gravísimo, claro, que esteamos aquí falando desta proposta, efectivamente, de mediada de financiación dos partidos políticos, cando a causa de fondo está latexando aquí. ¿Están preocupados sí ou non? No sabemos que sí, ainda que non o digan en público, porque os dirixentes por la porta de atrás o din, es que estarían tolos si non fora así. Si están preocupados, van ter a decencia e a rectificación pública de comparecer aquí e dar contas sí ou non. Deixémonos de brincadeiras, es decir, este é o debate. E ademais, sin ninguna acritude, es decir, si queren empezar de novo e mudar a realidade, empecen a facelo, porque está todo posta patas arriba. E isto da arte da mentira política de Swift non funciona xa. Este é o que dio meu amigo Manolo Monereo. Teñen un problema vostedes, teñen un problema, que están gobernando, saqueando a xente, con corruptelas, contra a xente, e o problema é que agora xa non lles votan. Ata aquí aguantou a ciudadanía. O problema é que agora deixaronlles de votar. E agora toca solucionar. Efectivamente, esta norma non aporta nada ao texto que se ten aprobado en marzo. Por certo, un texto que se ten aprobado en marzo, ao que chegaron afogados, afogados. Era tal a indecencia que había no Estado, que claro, o señor Mariano Rajoy algo tivo que facer, algo tivo que facer. Efectivamente, as formacións da esquerda de todo o conxunto do Estado votamos en contra. Por que? Porque insuficiente, porque un exercicio absoluto de hipocresía, señor Puy. Claro que un exercicio absoluto de hipocresía. Non se creen o que están a facer, creen que todo ten que seguir funcionando como ata agora, e xa non é así, señor Puy. Hai que abrir as fiestras e incorporalo á norma. Vostede acóllese ao Tribunal de Contas. Ese Tribunal de Contas, por certo, non todos os partidos políticos son iguais, e por certo, ese Tribunal de Contas que parece unha axencia de colocación do Partido Popular, lembro yo. Tribunal de Contas, claro, sí, sí, señor, non o digo eu, é que son as realidades. Si ve a árbore de colocación no Tribunal de Contas, home, é que un órgano que non goza de legitimidade, efectivamente non, é dicir, que nos controle ou que lle controle ao Partido Popular ese Tribunal de Contas é unha broma. Por certo, señor Puy, mire, teño aquí as enmendas que presentamos no Congreso dos Deputados. Vostede non dixo a verdade. Por certo, enmendas que teñen que ver tamén co Tribunal de Contas. Non aceptaron unha, Non aceptaron unha, pero voulle ler algunha delas. Por exemplo, para que vexa que non lle minto, página 61, artigo 4, apartado 2, apartado B, quedaría redactada: os partidos políticos non poderán aceptar ou recibir directa ou indirectamente doazos de bens inmobles. Suma e sigue, todas así, señor Puy. Non aceptaron unha. Por tanto, vostede comprenderá que cando isto é así, un partido político que se toma en serio o que está pasando no Estado español, efectivamente, votará en contra. E seguramente con lástima, porque creemos que as cousas nunha sociedade democrática non se deben de facer así, sinceramente, e espero que no debate das emendas particulares non actúen así, porque se actúan así imos bastante mal. É dicir, se a proposta é pasar o rodillo como fan normalmente no debate de emendas parciais, bueno, pues aviados estamos, que diría a miña nai, ¿no? Máis cuestións, efectivamente, dende logo, no que atinxe que non queran corregir, xa sei, señor Puy, efectivamente, eso só fastidiaría que a financiación fosse respecto das subvencións en torno ao número de escanos sin ser ter en conta o número de votos, pero que lle estamos proponendo, coincidimos a esquerda aquí, justamente a través do número de votos, porque as desigualdades son brutais, señor Puy, e claro que se supón que aquí con proporcionalidade pura seremos todos e todas iguais. Eu xa sei que vostedes pensan que non estamos aquí de prestado, que este espazo non nos pertence, xa sei que iso é así, que sí, señor Puy, eu
lembro perfectamente cando Ague tomou posesión, vostede fixo unha afirmación que está na hemeroteca que dixo. Fíxese se somos democráticos, que hasta están os comunistas no Parlamento Galego. Isto está na prensa, entón, estamos deprestados. Vostedes pensan que isto é a súa casa e que poden facer o que lles dé a gana. Vostede dixo, se rectifica, bueno, eu, pois, recolleu no mal a prensa, pero se é así, pois, rectifique que non sucede nada. Con todo, esperamos que este debate seña tomado en consideración e en serio, e algunha das enmendas que lle propoñemos, pois, sexa atendido. Eu súmome a señora Martínez no escándalo da Radiotelevisión Pública de Galicia pagada con recursos públicos, con ese Consello de Administración no que aínda non sabemos o que cobra. Ainda non sabemos o que cobra, porque certamente ver as informacións desa televisión eran para botarse a chorar, non a reír, para botarse a chorar. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Díaz. Sí, señor Cui, para que quera a palabra. Para que quera a palabra, señor Cui. Pode proceder. Sí, rectificarse eu creo que vostede dixo algo que fará francamente incorrecto, me invita a corregir. Naquel debate, o señor portavoz do seu grupo, que hoxe non nos acompaña, dixo que este Parlamento era franquista. E eu o que dixen é que eso ofendía a memoria das personas que, como os militantes do Partido Comunista, loitaran contra o franquismo e os estaban sentados aquí. Polo tanto, eu lle respeto a vostedes porque son representantes do povo, do mesmo xeito que lle pido respeto a nós porque somos igual de representantes do povo que vostede, e de momento, uns cantos máis. Gracias.